da Terra, Cánticos da Terra, que tamén cumple 100 anos neste 2016, é dicir, que nace coas Irmandades e que está ligada ás Irmandades. Os grandes nomes das Irmandades foron presidentes ou dirixiron en multitude de momentos desa época Cánticos da Terra. Entón, van a representar dúas escenas, van facer agora o inicio e logo de outra obra ao final. As dúas son de Leandro Carré. A do inicio é Para vivir ben de casados, e para que é só unha pequena escena. Todos aqueles que vos interese o teatro que fai Cánticos da Terra, pois o millor de seguirlos a eles. Están facendo un traballo de recuperación, creo que importantísimos, que logo tamén se cada no coloquio podemos falar del como o teatro acompañaba nese momento os coros históricos. Entón, o director Monxo Iglesias, cando queiras, empezamos con esa pequena intervención. Solo pedirvos disculpas que este retraso non é que teñamos a mala costumbre de ser non puntuais, senón que houve xente que nos pediu que quería pasar polo obelisco, pola concentración, e que non empezáramos antes de cuarto, e entón por iso, con esa petición, por iso empezamos a xoia de cuarto. Como che digo, Rosiña, denantes do Entroido, boda. Pois a ver, non é que teña moita presa, pero xa que para iso estamos. Mullar, non lle días máis voltas. Di como asiñas. Canto máis axiña, millor. Podeste poñer fachendoso, pero non sei quen o acuciará máis. É que, con este tempo de friaxe, mesmo pido corpo xuntanza. Pois si queres, séntate no escano, que está nun acceso e quentarás. Non, de millor ganas todo o teu rento. Así como así no teu corazón arde un lume que me ten esvariado como a luz ás abeleiñas. Pois coida non te queides. Xa ves que che estou falando de casollo. Si, é verdade que é como se queimaran as ás. De sorte que xa non poderei fuxir de ti, da que quixera. Polo de agora. Non penso niso, todo o contrario. Se puidese, adiantaría a data do noso casamento. Bueno, pero dime unha cousa. De veras o terás todo disposto para nos casar denantes do Entroido? Sí, Rosiña, sí. E xa verás que sorpresa chegarde, xa verás. Os teus pais vas a topar, o que non imagina. Ala, conta, conta. De momento non che podo decir cousa ninguna. E daquela é algo misterioso. Mulher, misterioso non é. Pero primeiro quero ter a certeza dunha cousa. E até che poder falar de todo, non quero dicirche nada. Pois daquela, escusabas despertar a miña curiosidade. Supoño que saberás ter paciencia. Xente que para as mulleres non se inventou esa verba no tocante a curiosidade. Bos días, nos de Deus. Santos é vos. Madrugas polo que vexo, mozo. Sí, señora Xila, para os que traballamos a xornal non hai outro remedio. Ainda que o traballo que estás a facer agora non é dos que atendas de pior gana. Iso que non cobras por ir. Non faltaba máis. Señora, un pouco de palique cunha rapaza é conveniente para nos alegrar a vida. E non sabe unha cousa, miña nai. Dígolle. A ver logo, muller. Vexo-vos moi contentos. Supoño que será algo a boa noticia que trouxe o Roque. Eu teño como que moi boa. Si é boa, a millón que se lle pode dar unha moza. Pois falar dunha vez. Penso que para Reis ou todo máis para a Candelaria, Rosa e máis eu imos facer o casamento. Coa súa licencia é do señor Chinto. Ola, polo que vexo preocupaste seriamente das cousas. Tamén xa falarás diso con Chinto. O meu pensamento é falar con el, pero díxome Rosa que non está aquí hoxe. Non está, non, mas a ti te he contado, pola tardiña estará na casa. Daquela poderás vir despois. Non había. Se veño en busca da Loumiño, é o que de cote padezo saudar. Cabancioso. É bon, rapaz. Si tiver algúns bens... Chove neva e saladea, vai un frío que rodea. Quen ven aí? Ai, alabado sea Dios, creí que xa tiñas descuidado o camiño desta casa. O camiño pudera ser.
O que non é posible de esquecer é o acollimento. O bo que sempre me dispensades de cor. O que se merece un bon amigo. Pois non faltaba máis. Bueno, con a saúde non chego. Xa vexo que estás igual que hai 20 anos. Como non facita. Digo, a non ser que estou a falar coa filla. Sabes que se che oír a Rosiña non te dá pillo de gustar moito eso. Xa o dixen porque non me oi. Está ben, home. Morro curto. Bueno, non. A que che trae por acó? Tanto tempo que non ves, que xa tiña para mí, que se non fora por vos en importancia, non facía o viaxe. Déixame sentar no escano que veño aterecido co frío. Logo falaremos, teño vos que propoñer unha cousa. Senta e propón o que queiras, pero éxame aquí un curruncho a mí nesta mesa tamén. Pois que entrádemos. Entearei a lareira, para que facan unha boa lavareda. Ai, isto é como estar no ceo. Mesmo parece que con este caloriño síntome máis mozo. Porque é certo e ben certo que eu morría se me falta o caloriño desta lareira. Ti des eso diante da tua muller, tío, Isila, xa lle gusta estar máis ao carón do lume que de ti. Bom, a mí non me quere para nada que esa boa bella. E ademais, non tens máis que veres para comprenderes que máis necesito que teniendo do lume que os alumiños da muller. Iso que dixila é grave, chinto, son unha queixa. Ai non, Xisús, eso non. Va! Falar por falar, sabes? Felicito-vos daquela. Eu cando vexo un home que se leva ben coa súa muller, como vos levades, sinto así como un pouquichiño de envexa e dame noxo verme tan sólido. Pois iso o remedio é doado de facer. Teño cavilado moito nel, xa me descume mal dicir. Pois como a vello ainda non o és. Son cho da mundo para eso. Agora ben, comprendo que cada día que pasa é un que perdo para conseguir o que me propoño. Onte, cando estuve alá na casa con Chinto, dixeme, Brás, vai con el, que é un bon amigo, e poida que... E fixeches ben. Pois... fala. É que sendo cousa que eu poida... Estou convencido que na miña casa fai falta unha muller. E naturalmente ten que ser unha muller que estando na miña casa tamén este na súa, para que ninguén teña que falar. Moi ben pensado. Dixo que me entendedes, pareceme que sei me explicar. Explicaste mesmamente como un comediante disos que andan polas feiras. Xa o vexo. Pois, bueno, eso que ando buscando unha parenta. Agora ben, atoparei unha rapaza que queira ter conta da casa e facer os labores propios dela. Penso que sí. O piquer é que ti és moi lambereteiro. Eso sí, a min gusta de comer ben. E tampouco lle poño mala cara ao viño. Se che conoce no color do nariz. Non tá, muller, que estou da friaxe. Oi, pois... falando da friaxe, e sendo cousa que non desagrada, podíamos botar un neto que é bon incluso para avivar as ideas. Iso, era o que debías ter feito xa para facerlle as honras ao compadre. Mais vale tarde que nunca, Xila. E como ainda chega a tempo, nada se perdeu. Daquela concher un xerro a bodega. Si che parece, imos xuntos. E de camiño traeremos algunha cousiña que nos amañe calqueira lambetada. Tamén cavilaba eu neso. Queda por aquí 1, 2, 3... Queda por aí algún sitio,
Pois, vimos dar comezo entón a esta conversa en Irmandade. Sabedes que este ano a Asociación Cultural de Xavi Bóveda estamos a celebrar o 40 aniversario e neste mes de abril dedicamos o mes de abril ao teatro e tamén esta conversa en Irmandade deste xoves 14 de abril pois é dedicada ao teatro, non baixo ese título de o teatro e o teatro fixo o país, non? Por esa idea que a que Carlos Vizcaíno vai logo a profundizar nela do valor que lle daban as irmandades da fala ao teatro. E falaban así, con toda a claridade de que era unha ferramenta de propaganda, por lo tanto, para chegar coa lingua e coa cultura galega a públicos os que antes non se chegaba. Carlos Vizcaíno é actor, é informador de actores e investigador do sistema teatral galego, profesor na Universidade da Coruña, e nos parecía que era a persona ideal para falar dese teatro creado como ferramenta de difusión dunha lingua. Entón vamos a axudarnos aí un pouquiño tamén, pero sobre todo da palabra. Temos postos aí, sabedes que algúns que se viñestes a outras das conversas, que temos aquí en Alexandre Bóveda a biblioteca de Pedro Galán Calvete. Neste caso baixamos pois o que dentro da súa biblioteca era do teatro das Irmandades. Entón, Carlos, empezamos a ver os nomes dos homes e mulleres que fixeron ese teatro que nos chamamos de as Irmandades, no caso da Coruña, cando son os nomes desa xente. Digo, para empezar por aí. Perfecto. Antes eu quería agradecer a Asociación Alexandre Bóveda por considerar que podía achegar algo nestas conversas, nestas charlas, e tamén dar os parabéns a Cantigas na Terra, porque a cultura galega sempre se moveu así, con cortes, por razóns históricas, mas tamén, cando se quere renovar, parece que necesariamente temos que deixar atrás outras cousas, e manter todo vivo, pois tamén é fácil. Os nomes. Ben, a Irmandade da Fala na Coruña, cando nacen e despois as outras, son moi heteroxéneas, e esa, en boa medida, parte da súa riqueza tamén. En orixe, idades, tamén algunha matización ideolóxica. Tamén, en algún momento, no Teatro Inmonover, iso representou algún problema. Mas, por que nace ese interese polo teatro? Porque entre as persoas que xa fundan a Irmandade da Coruña hai un bon número de persoas con trayectoria teatral, intereses teatrais, con algún coñecemento de teatro. Teño aquí alguna fotografía, alguna... Bom, xa no número 2 da nosa terra, en 1916, en novembro, declárase a vontade de atender o teatro. Porque xa desde o inicio. Entre as persoas que confluíran, había algúns como Uxo Carré, que procedía do grupo dos regionalistas, da Cova Céltica, e era autor da única memoria, ata entón, da actividade. Isto hace un pouco de tío para ver. No, tío sempre. A única memoria que recollía a actividade teatral galega até a altura. Entre os máis idosos estaba tamén Manuel Ugrís, que fora presidente daquela experiencia da Escola Regional de Declamación de 1903 e que mantiña contacto con todas as persoas que participaron naquela experiencia. Era un autor na altura moi representado e popular. Entre os máis novos está un dos fillos do primeiro, Leandro Carré, o autor do texto que se acaba de representar, e que é unha personalidade interesante por controvertida tamén, porque ten as súas sombras e as súas luces. Vai competir moito coa... Máis alto, Ai, sí, perdón.
vai competir moito coa figura do seu pai, será tamén un autor moi prolífico, un dos responsáveis de transmitir nos anos 70 o que acontecera, o que o franquismo apagara de todo o que acontecera nesta altura. Mas tamén, dunha maneira, hai que entender moi humana, transmitirnos de maneira interesada para el se colocar nos lugares destacados de todo o que sucede. E temos despois Xan Ferrol, a Euxeno Charlón, xunto con Sánchez Hermida, que son dous dos asinantes do Manifesto Nacionalista, 18, que non son, por suposto, non existe a figura do actor, da actriz profesional do teatro galego, mas son amadores moi populares. Escriben parrafeos, escenas curtiñas, simpáticas, a propósito de feitos moi recoñecíveis do día a día, e nesta altura son moi populares, e integran as irmandades, neste caso, a de Ferrol. Mais nomes, por suposto, Xavi Quintanilla tamén, da Irmandade de Ferrol tamén, e director dun grupo de teatro galego da altura que era o de dependentes de comercio de Ferrol. Por tanto, tiña xa algún contacto coa actividade dramática. E as mulleres que ven, por razóns que podemos chegar a entender do androcentrismo da altura, están moi en segundo plano na transmisión do que aconteceu, mas non nos feitos. As mulleres na Irmandade da Coruña está recollida ao momento que tiñan chegar a 230, a Irmandade Feminina, e eran moi activas neste campo, no teatro. Puxen aí a 2 ou 3 nomes: Carme Chao, Elvira Bau, a nai de Elvira, que estuvo aquí hai 15 días, e Micaela Chao, nesa fotografía que recolle os integrantes do cadro de declamación no 20, máis ou menos. Ben, toda esta xente conflúe e ven que o teatro pode ser moi útil para varias cousas. Primeiro, para espallar as súas ideas, un medio de propaganda. Ademais, que pode chegar a camadas sociais, a un número de persoas que dificilmente se podería convocar nun meeting ou nun acto de outro teor. Por outro lado, envolve moita xente. O teatro envolve moita xente, non é apenas alguén que vai dar unha charla, vai transmitir as súas ideas, e hai outras persoas a escritar. Envolve moita xente porque está escrita, está no espectáculo, quen dirixa, os actores, está o acto social que supón a representación e o acto de asistir a un teatro onde se celebrar. Entenden que, ademais, van traballar na construción do que queda, na construción do país. E, en último termo, o que van pretender é algo que se vai cocendo pouco a pouco, é un teatro nacional, un teatro para Galiza. Temos que entender que na altura que compañías de teatro podían vir aquí? A cuestión é que teatro se vía na cidade, non que teatro galego vía xente, e que teatro español, supoño, sobre todo vía xente. O teatro español que se vía, ben, aquí hai outra das persoas que confluíron, non eran apenas dramaturgos ou intérpretes, tamén, desde persoas que podían traballar como escenógrafos, músicos. O caso de Camilo Díaz Baliño, Cántigas da Terra, fixo escenografías para eles, e aínda gardan. Feitas para eles, dis? Non era, o que fixo... Foron para as óperas de Eduardo Rodríguez Losada. Sí, todas menos o Mariscal. A Ponte das Ánimas e Utreia.
Entón, cando mataron a Camilo, douse, o sea, o músico Eduardo Rodríguez Losada dou a Cantigas da Terra ás escenografías sobre o ano 40. Aquí están recollidos algúns dos textos onde declara que é un medio fantástico para a propaganda, que permite fiar na roca da enxebreza e facer algo propiamente galego, porque ese era o problema, que como se vían os galegos no teatro que circulaba polos palcos das vilas galegas. E, por outro lado, ese desexo de facer algo moi galego, máis que achegue a civilización universal, pois non sobraba, como parte desa civilización. Entón, que teatro se ve aquí? O teatro español era calificado por Risco como a mala fada, a mala fada pende, desenvolta no pésimo exemplo do teatro castelán. Por que? Nesas obras que veñen aquí por compañías, hoxe diríamos profesionais, non ten a mesma connotación que hoxe, mas sí profesionais, fundamentalmente madrileñas, é unha compañía italiana. Estes eran os modelos de teatro que traían, dramas burgueses, realismo de salón, realismo de sofá, compañías líricas e algún texto clásico. Nestes espectáculos, normalmente non se recollía a figura do galego. O galego non existía para o teatro español, e cando existía ainda era pior, porque era para facer escarnio del, esa persoa que rozaba medio salvaxe, a medio civilizar, e que ademais non era capaz de se expresar con corrección na lingua. Unha das vontades dos irmandiños, do movimento irmandiño, vai ser reflectir a realidade dos galegos e das galegas non deformada. Nesa escena pretendese recoller tipos e situacións reais, non o que as poucas veces que subía os palcos do teatro español se podía ver, que era, pois iso, falase de unha zarzuela, Maruxa, que só ten de galego o nome. Despois, en fin, hai tipos galegos no teatro español da altura probablemente nos soa porque é unha proxección que facemos para outros tipos tamén. Pois mulleres galegas con bigode, que son capaces de arrastrar unha vaca, coller unha vaca en brazos e levala encima, homes que andan acoiteladas, homes novos entre eles para namorar no povo. Porque lle movía un marco, ou un marco. O que pasa que o marco ainda era algo que podía darse na realidade. Isto era moi deformado. Entón, unha das primeiras vontades deste teatro galego que se podía ver na altura, que nacen as irmandades, era esta. Entre o teatro galego, por tanto, xa realizado por grupos amadores, caracterizado polo voluntarismo, autodidactismo, nos teatros principais, todas as cosas, nos teatros principais das vilas, senón, pois como aquí. O teatro que se podía ver era, por un lado, textos moi populares, como este do teatro regionalista, o que se considera o primeiro texto, non é o primeiro texto teatral en galego, mas o que se considera fundador no sentido de que ten vontade de ser un teatro con soporte literario, para conservarse no tempo, para consumirse tal como entendemos, non nas claves da parateatralidade, e con un desexo, unha vontade de que non fosse teatro español, era outra cousa. Para além destes textos do regionalista, podía verse comedia costumista, como que facía Nanda Llariz ou os propios Charlón Hermida. Parrafeos, escenas curtas, moitas veces en verso. E cómicas. Cómicas, fundamentalmente cómicas, breves, dun único acto, e moi amáveis para o público. A celebración é a celebración festiva, celebrase a lingua e os tipos reais, a realidade galega real, non deformada, non mediatizada, con a festa da risa. Outra tipoloxía pode ser teatro de texto. Lugrís, o vello Lugrís,
desde a experiencia de 1903 da Escola Regional de Declamación, era moi popular. Os seus textos aponten entre eles, mais non só, aqueles que podemos considerar teatro de tese, defensa da ciudadanía galega, defensa non tanto como pelota obreira, mas case os dereitos, etc. Que máis? E despois, o teatro dos coros, ainda que isto comeza nesta altura. O teatro dos coros comezan facendo eses parrafeos que vimos xa, comedia sempre, estampas e cadros líricos, isto é, pequenas, non chegan a ser nen escenas, que se introducen entre os cadros líricos, as cancións, os bailes, a música, a interpretación musical. Isto era o teatro que se podía ver naquela altura. Ou destes grupos máis vilegos, con modos dependentes de comercio, que no fondo non facían un teatro diferente, era un colectivo diferente dos coros, por exemplo, mas non facían teatro diferente. Entón, chegan as irmandades, queren buscar novos públicos, facer e non perder tamén, supoño que aí se produce certa, buscar novos públicos, subir os escenarios outra proposta moi diferente en lingua galega, pero ademais intentar manter tamén os públicos existentes, entón esa búsqueda estética de novas propostas. Claro, isto non se dá só no teatro. A vontade dos irmandiños é completar a cultura, facer a cultura nacional completa, encher os ocos que nese momento localizaba. Por exemplo, se tiña moito peso a lírica, pois escribir e publicar, difundir narrativa, o teatro, completar aquilo que se consideraba unha eiva até o momento. Ben, se xa había ese teatro, o que se pretende é ampliar para outros xéneros, outros públicos, outras realidades, sen perder este. Esa vai ser unha das temas. Que non se perda o que xa temos, que son fundamentalmente, pois, as camadas máis populares. Queren gañar a ciudadanía vilega, aos habitantes das vilas, e tamén aos que viven en español, os que falan español. E mesmo aquelas elites, digamos, máis cultas, que esperan un teatro máis a vanguarda, ou que é equiparável ao que se estaba a facer na Europa, por exemplo. E o grande, o que pensou realmente o proxecto máis importante do conservatorio foi, sen dúbida, Antón Vilarponte. Antón Vilarponte, desde o 17, está arruendo esa idea de que se pode facer para alén de escribir algunha peza, representarla, elevala ao Teatro Principal da Coruña, ou ao Rosalía, ou ao Alfonsetti en Betanzos. Que máis se podía facer para alcanzar un teatro nacional, o teatro galego, o teatro da nación galega? Hoxe, diríamos, o centro dramático. Nas súas ideas está que, bueno, por suposto, hai unha declaración xa estética no manifesto do 18, aínda non está o teatro. Fálase destas cousas de combatir o feísmo, que son tan actual, esta letra moi pequena, combatir o feísmo. Témolo aí, logo se algún de vos ainda non o levou, ese é o dereito, non? O dereito á estética. Claro, porque é a dignidade, é o mesmo que acontecía no teatro. Non hai que pasar a ser outra cousa do que somos, pero o que somos non é o que temos reflectido neses tipos, non? Entón, cuidarnos tamén é cuidar os valores estéticos da paisaxe. Por exemplo, unha paisaxe cuidada envolve dignificación do tempo. Mas sí que se fala da música. Ben, entón, cal é o proxecto de Vilarponte? Vilarponte quere un teatro vivo, non un teatro de museo. É o que está a acontecer durante 2 ou 3 anos. Un teatro vivo, non no que poderían caer, ainda non caeron, os coros populares de imos facer a seda.
Entón, aquilo queda como unha estampa fixa, como un audiovisual que podemos levar para un museo. Non, algo vivo, algo dinámico, que evolúa, que recolla todas as posibilidades. Tamén pensa que este xa un teatro moderno. Un teatro moderno que poda dialogar co que se está a facer nas dramaturgias importantes da altura europeas e despois americanas. Por outro lado, a súa idea do pangaleguismo, da relación con Portugal. Como, que se pode facer que abra, que olle para Portugal tamén. E, no tempo que está a pensar en todo isto, coñece a unha figura absolutamente fascinante. Non anda en Portugal, non? Efectivamente. É un rapaz menor. Fernando Osorio do Campo, que é unha biografía impresionante, fillo dunha betanceira que non sabemos moi ben se emigra para conseguir un traballo ou é que xa namorou aquí dun fidalgo non, unha persoa acomodada, un enxeñeiro portugués casado. Entón, vai para Lisboa, en Lisboa é a familia B deste señor, e o primeiro fillo é este Fernando Osorio. Pola figura do pai, relacionase coa intelectualidade do momento en Lisboa, e estuda, o pai é enxeñeiro agrónomo, manda a Coimbra, el non quer estudar aquilo, e decide matricularse no Conservatorio de Lisboa da Altura, con 13 anos. Con 15 anos, con 13 anos de época. Imaginemos para un enxeñeiro químico que supoña que o seu primoxénito fose estudar ao Conservatorio na altura, ainda que era un home, que o sería para as mulleres. Mas que nese momento o Conservatorio de Lisboa está a sufrir unha profundísima renovación da man do naturalismo, o que despois Stanislavski plasmará nas súas teorizacións de superar un teatro que se facía até a altura, o teatro de figuras romántico, en que as compañías tiñan a muller fermosa, o galán, a actriz característica que faría da ama, da madre, etc., o actor característico e algún comparsa. E ademais había unha distribución en triángulo que se facía en escena, de maneira que a maior importancia das personaxes colocábanse na punta e ian abrindo o triángulo, en iso era como se representaba a tal altura, até finais do século XIX. No Conservatorio de Lisboa, que coñece este fillo de betanceira, dirixido por Dantas, Xulio Dantas, que non é precisamente o grande moderno da cultura do momento en Lisboa, mas é unha persoa que se está a relacionar ás veces de maneira conflictiva co máis novo. Estou a pensar, por exemplo, no manifesto anti-Dantas de Amada Negreiros. Ben, ali este xoven entra en contacto coa masonería, co naturalismo estético e cos republicanos. É o momento que se proclama a República, entemos, a República en Portugal, e cando conclúe entra a traballar, mirade, curioso, nesta fotografía onde pon Escola de Arte de Representar e o Conservatorio da Altura en Lisboa, é o primeiro ano, ten 15 anos e acaba de entrar no Conservatorio. Os que están caracterizados á esquerda dereita son os alumnos que levan 2, 3, 4 anos no Conservatorio. Eles están a representar un texto, os frades de Jules Saint. Mas el xa, no medio está con bigode Xulio Dantas, o director, e ele está a súa dereita porque deu unha conferencia xa nada máis entrar. A persoa, desde o comezo, a alta xarra no Conservatorio. Trae unha moi boa formación no naturalismo e representa no Teatro da República, o Almeida Garret, e
cando conclúe é contratado por Escón San Luis de Braga para ser algo así como un dramaturgista de un teatro dos máis importantes, isto é, definir o repertorio, as estéticas das obras que se van a representar. Ben, máis, no momento da Primeira Guerra, da Grande Guerra, Alemanha, despois dun ano así ambiguo, declara a guerra a Portugal e ele está no momento de facer o servicio militar, mas non vai nada. Entón decide pasarse a España por Extremadura e aquí, como era coruñés, a nai viñera aquí telo, pois tamén fora declarado prófugo. E digo, pois prefiro facelo en España que neutral, na guerra, e onde vou facer en Extremadura non vou para Coruña. En a Coruña coñece a guerra. Claro, unha persoa con relacións, evidentemente, con Portugal, formada na estética máis avanzada no momento, no teatro, que é o naturalismo. Tivo formación, por exemplo, en indumentaria e iluminación, que era algo absolutamente novo no momento. Antes mesmo da eléctrica, en caracterización, cos seus profesores asistían, facían visitas programadas ao manicomio de Ruiz de Flores para ver tipos e reaccións. Por tanto, xa non era unha interpretación estandarizada, pois unha rebo casi eiras, como as tellas de tal maneira, non, é unha cousa máis achegada. Ten formación, relacións con Portugal, encaixa na idea de lo que querían ser mandados. Neste momento é Vilar Ponte o que está aproveitando toda esa unión de forzas que consideraba o teatro importante para o seu proxecto, para levar un paso máis. E aí chegamos ao conservatorio, isto é, o Teatro Nacional de Galicia. Chamas así Conservatorio Nacional de Arte Galega. Entón, que puxen por aquí? Na nosa terra fan unha convocatoria dicindo que se abre, mas non vai ser un espazo para ensaiar. Preténdese muitísimo máis. Vai ter 3 seccións, unha de música, outra de arte dramática e unha terceira de organización de eventos, exposicións, produción de todo tipo, dinamización cultural. Van a arrancar coa de teatro e a de música. E que fan? Ensayar? Non. Aproveitando que teñen a persoa moi formada, van a facer todo. Van a animar a escrita desde a nosa terra. E ademais nesas claves van ir dirixindo. Risco aquí vai traballar moito, ademais de Vilar Ponte. Van ir dicindo, os interesados en ler cousas novas, que tal Merlin? Acaba de chegar ás miñas mans unha traducción para o francés ou para o portugués de Strindberg, e van introducindo así nos escritores galegos eses títulos que encaixa coas súas pretensións estéticas. Por outro lado, Osorio vai formar actores e actrices. Entón, nesta convocatoria dice que as persoas interesadas que poden inscribirse, que van ensaiar as tardes. Entón, nas irmandades que xa non están en Rego de Agua, que foron para María Pita, poñen un arrimado, compran un piano, e interesante, publican tamén na nosa terra que acontece coas mulleres. Porque, claro, esa dificultade na busca de actriz. Non tanto para os irmandiños de primeira hora, digamos, mas publicar iso, que veñan mulleres novas a formarse como actrices, na altura xa sabemos aquí que valía, non? Entón, publican na nosa terra as garantías que poden ofrecer. Entón, en principio din que as familias poden confiar na Irmandade da Fala, que se mandan as súas rapazas, van ensayar por separado. E van ensayar con Micaela Chao e estas mulleres, non? Na altura non ian co texto fotocopiado, no que se facían uns caderniños coas réplicas de cada quen. Aquí tiñas 4 réplicas na escena, tiñas as 4 túas e eu as miñas 3.
é unha liña, un trazo, as intervencións que tiñas que agardar. Ben, pois entón, ensayaban esa parte as mulleres e os homens por separado. Realmente non o fixeron así. Iso era que dicía para que as familias estivesen tranquilas. Osorio o que quere é traballar, comezar a formalos ao mesmo tempo que prepara o que vai ser o espectáculo inaugural. Agardan a que os escritores do momento acheguen as súas obras. Hai unha encomenda directa a Cabanillas, que di que sí, que vai escribir un texto moderno, ao mesmo tempo que moi lírico, que reflicta a realidade galega, mas con un algo a maiores no que falaremos despois. Entón, como se forman? Fórmanse como el se formara lá, estudando os tipos, rompendo con esta maneira de interpretar tan de xenea romántica, o teatro de figuras, e fano con traduccións de Shakespeare. Sempre se considerou que as traducións se realizaran Antón Vilar Conti, porque era o grande promotor de todo isto. Osorio chegou no momento oportuno, mas o grande promotor do conservatorio era Antón Vilar Conti. Sabemos, por Elvira, que as conservan, que as traducións foron do seu pai, de Bernardino Varela, do francés ou do inglés, que ele falaba. E ademais é moi interesante porque os criterios lingüísticos están marcados por Xoán Vicente Viqueira. Entón tamén é unha lingua que quere reflectir moito a oralidade ao mesmo tempo que se abre para a historia do galego, o galego exterior, Portugal, etc. Preparan a estrea a banda Santiago. A estrea anúnciase para abril, o 22 de abril de... A ver que temos por aí. A este mesmo. Falan das seccións. A estrea faise en abril. Estas son as traducións que facía Bernardino Varela, non do sueco, da versión inglesa. É moi interesante a ortografía que emprega e as variantes lingüísticas. Este é o discurso que foi recuperado por Beramendi de Peñanovo no momento en que se inaugura. Como inauguran? No Pabillón Lino. O Pabillón Lino que estaba, creo que onde está agora, despois do... Non, mas para lá. Está o Colón e despois iso que hai de Portos ou que é? Correos e depois que estaba ao lado do Teatro Circo Emilia Pardo González. Efectivamente, estaba o Teatro Circo e atrás, que era un edificio como a terraza, que está agora en sala. Ardeu, despois un teatro de variedades, aí había ventrílocos, cousas así máis lixeiras. Levase para aí e é un grandísimo acto, un acto moi solemne, para a cidade, así moi... con unhas palabras iniciais de Peñanovo. O mestre Braxe compón unhas pezas para un sexteto de corda que vai estar no entreacto e o comezo e anuncia o seu reparto con muitísima solemnidade. A banda Santiña, o texto de Cabanillas, que nese momento tamén ao mesmo tempo que se estea publicado en Mondariz, está aí Peinador, a prensa de Peinador apoiando a publicación de teatro. É interesante o que di Peñanovo porque fala do teatro galego, o teatro nacional galego, con toda a solemnidade, pido apoio para esa iniciativa. Entón, iniciaste a representación. Era de sopano, hai unha escenografía impresionante, moi profunda, porque hai xanelas onde se ve o interior dun pazo, onde se ve o exterior, árbores e un xardín. E a primeira escena que escoita o público é esta.
escena de Santiña, original de Cabanillas, e aí abaixo vemos o plano do que era o pabillón Lino, a publicidade que se fixo aquí á dereita, porque se estrea ademais con un pasatempo, porque foron 3 horas e pico de espectáculo, un pasatempo, unha obra pequena, un monólogo con, casi un monólogo, 2 personaxes, dun dramaturgo portugués contemporáneo, Marcelino Mesquita, que traballara Osorio no conservatorio, naturalismo, que significa caracterización fidedigna das personaxes como son na vida, unha cuarta parede absoluta, e introducir en escena elementos que tradicionalmente se levaban fora e que viña alguén a contar. Acaban de matar, non, matar a Sally. O reparto dese día da estrea, que está publicado en Mondariz, e o texto, esta é a primeira didascalia, é un pazo. A primeira cousa é un pazo. Entón non son camadas populares. E as personaxes son mulleres, unha medio criada e as señoras da casa, entre elas a máis nova, a Santiña, que están a arrumarse para asistir a misa. E non se arrumar de poner un pan, ponen peineta, mantilla, un zapato de charol, os ouros, etc. E que é o que máis de chamar de Isto, que falan con absoluta normalidade galego. Mais un galego cuidado, galego cabanillo. En algunhas crónicas dice que neste momento, que a xente xa estaba moi animada, non había música, que estaba moi ben feitiño, escoitouse un... porque aquilo chocaba moito, nunca se vira. Son as criadas, as labreiras, as Efectivamente. do mar. Porque ademais o teatro que existía tentón como que quería era facer os tipos reais, aquilo que nunca subía o teatro español, pois eran os tipos que acabamos de ver de la tamén. E isto era outra cousa. Rompía ademais o criterio de verosimillanza. Por un lado, era a estética naturalista, intentar reproducir a vida como era, mas con esa convención. As personaxes do teatro galego falan galego, da igual que sexan indios americanos ou falan galego. Eles tamén. Cando estas xentes na Galiza non falaban galego. Non houve moito máis activismo no texto de Cabanillas. Despois era unha obra amigável, moi bonita, cuidando o lírico, cuidando as personaxes, a lingua, moi cuidado. A recepción foi fantástica, fantástica. Aí está reproducido o facsímil da Nosa Terra, o eco que fan, e é interesante porque falan de que é o camiño para o teatro nacional. Esa é a proposta. Porque as persoas que estaban acostumadas a ver o outro teatro asumen aquilo como seu, un teatro digno, un teatro que continúa o que eles xa coñecen. As persoas que tradicionalmente ficaban fora do teatro galego tamén o poden asumir. E entón son chamados de outras cidades, de outras vilas de Galiza e, aínda que non son profesionais no sentido que podíamos entender hoxe, isto é, cotizar a seguridade social e cobrar estas cousas, non, mas xa comezan van a súa xira, son demandados por outras irmandades, outros colectivos. Entón, siguen formándose e van a seguinte obra é de Quintanilla que vimos aí. E entón ese é o momento do choque, non? Cando se buscan temas que quizás era difícil de asumibles É moi difícil explicar isto e ao mesmo tempo a explicación que lle podemos dar é moi reveladora de que na altura acontecía o que acontece aí hoxe. Xaime Quintanilla, o que foi o alcalde de Ferrol no momento do golpe fascista, asasinado, ben, pois encontra que esa é a estética, iso que quere facer,
porque ao mesmo tempo os escritores vilegos, nalgún sentido neofalantes, tiñan moitas dificultades para producir segundo eses modelos tradicionais de Charlón e Hermida. Non encontraban vía para... non coñecían a lingua tanto, non coñecían os tipos populares, mas tiñan outras ideas que parecía igualmente dignas de levar ao teatro en galego. Entón, escribe Donosiña. E Donosiña entra de cheo no que quería, virar ponte e Osorio. Porque é unha estética naturalista. As mulleres non son comparsas, as mulleres son absolutas protagonistas. Nada acontece fora. Hai acción, non se ven a contar o que pasou, hai acción en escena. Interesaba de Osorio. Despois, non son tipos moi populares. De novo estamos nas camadas máis acomodadas, que falan con normalidade galego tamén, con esa convención. E o tema, bueno, hai dous temas, mas un deles é o adulterio, dificilmente asociable a iso, o adulterio dunha muller, que iso xa non era asunto. E non era un adulterio narrado, senón que temos que ver aquí unha escena. Na mesma escena, Madanela está co seu home, a que non quer, que non o engana, quer dizer, que o trata con cuidado, non? Vais a que non quer, e en canto desaparece o seu home, aparece o amante. E se estaba picando, abrazando a un home por aquí, chega o outro e fai o mesmo por outro lado. Había que tomar... Se as familias se había que convenceras de que as mulleres se ensenaban a parte, que familia deixar a súa rapaza que fose ali a bicarse con actores, era difícil. Mas non só para os que os representasen, porque sabemos que as mulleres que están atrás de toda esta iniciativa teatral apoyaron isto, porque as mulleres non eran comparsas, ian con todo o dereito, subían con todo o dereito a protagonizar a sobre do conservatorio. Foi máis entre os propios irmandiños. Por que? Houve aí un conflicto que non se pode explicar por unha única razón. Primeiro é unha razón de idade. Os dramaturgos que xa tiñan textos escritos, algúns coñecidos, e que esperaban que no momento que existise un teatro galego representase os seus textos, vían que os desbotaban. Non representaban os textos de Varo Salinas. Por outro lado, por tanto, había unha razón etaria, de choque de xeracións. Por outro lado, habían todos eles ese medo a verse experimentando demais, perdemos o que xa temos. Non estamos para perder, en todo caso, para intentar gañar os poucos, pero non por unha revolución deixar o que xa temos. Iso tiñano claro todos. O que non era... non todos apostaban igual por a renovación. E aquí hai dúas razóns. Unha estética ideolóxica, que é o que entendía cada un que era teatro. Leandro Carré entendía que teatro era unha cousa con decoro, en que fose bonito aquilo, que nos, non que nos educase, pero que nos cultivase un pouco, non que levásemos as peores cousas a escena, adulterios, asasinatos, estas cousas. Poño a Leandro Carré, había outras persoas, outros irmandiños que pensaban como él. Tiñan uns gustos estéticos do que era o teatro interiorizados, e costaballes moito abrirse a outras posibilidades. Mas a razón última, eu creo que é algo que ainda hoxe está moi vivo, que as visións esencialistas fronte a outras que podemos considerar voluntaristas ou que sea. As esencialistas serían galego é quen naceu, quen é isto, e de aí iso hai que cuidar e de non se sabe. Entón son esos tipos populares, esas estéticas consolidadas, as formas que xa conhecemos, de parrafeos, diálogos cómicos, etc.
sair dai é desvirtuar o galego. E como que queremos plasmar a realidade galega, canto máis esencial, máis achegada ao que realmente se dá fora, máis estamos no que queremos facer. Estes eran moi resistentes a que se innovase, a esas convencións que de repente introducían personaxes que nunca falarían galego a falar galego, feitos que non se darían. Os feitos foron os seguintes. Acabou o curso, onde se formaran, en abril representan, e en maio están de xira, maio e xuño, na primavera, e cortan as aulas. Está o verán, e despois queren iniciar de novo en setembro a matrícula para os que xa estaban, que vayan a un segundo curso, como se asuntos de abajo, e que entrase xente nova. Que acontece? Que ao mesmo tempo, nese mesmo mes, hai unha convocatoria para o mesmo desde o que chaman Escola de Teatro Galego. Nesta Carré, en Cántigas, nesta Carré, Xaco de Casal e o propio Osorio, que sorprende. O que están é contraprogramando. Estes van por... onde nos van levar? Vámonos facer como hai que facer. Eu interpreto que Osorio, que viña fuxindo dunha guerra, de que mandasen ao frente, e que de repente aquí é considerado, chegou, puxeron no escenario, e a poesía daba desde o ano 18 conferencias de literatura dramática portuguesa, pois estaban todos, se chamaban aquí, moi ben, claro, se me chaman da tele, tamén vou. Entón foi alá, se estaba moi consciente, que estaban a contraprogramar. Non había tantas persoas interesadas en facer teatro galego nunha cidade que na altura teria 35.000 habitantes, ou 40.000. Non houve material. E ademais, parece que dentro da Universidade da Coruña houve un conflicto importante. Como este rapaz de 18 anos pretende facer iso? Eses textos con a nosa xente, non? A xente máis xente. Isto non aparece na nosa terra, é moi difícil de seguir, é moi sutil. Teno estudado Laura Tato e unhas das probas desta hipótese de que houve un conflicto entre os irmandiños coruñeses é un certame que se coloca en Betanzos, para a Hermandade de Betanzos. A Hermandade de Betanzos foi moi activa no teatro, tamén facía teatro popular, e foi das primeiras, con Vila García, Pontevedra, Santiago, que chamaron ao conservatorio para que por ali. O Osorio foi dar conferencias. Entón, abre un certame, unha convocatoria para textos teatrais, e o premio é 500 pesetas. O sea, extraordinario. Non había... era o planeta. Tivo moita resposta, houve moitos orixinais, están as actas e algúns dos orixinais en Betanzos. Pasan os meses, pasa un ano e non se sabe nada do certame. Entón, os autores comezan a protestar. Que é isto? Querían textos para representalos, entón enganáronos poñéndonos aí a cenoura das 500 pesetas, ou que é isto? Que non o falla, non? Ben, na correspondencia cruzada entre os membros do xuri advertimos estas tensións. O xuri eran Cabeza de León, da Universidade, Antonio Rey Soto e Vicente Risco. Vicente Risco era un dos que apostaba pola modernidade, porque coubese todo, que non perdésemos nada do que xa había, pero que nos abrísemos, que non houbese un teito de cristal para a cultura galega, neste caso teatro, non? Que podíamos estar a altura de calquera dramaturxe, había que construir. Cabeza de León estaba aí no medio, era un pouco, pois, Leandro Carré,
con cultura teatral, máis con gustos, digamos, máis tradicionais, e Rei Soto está no outro extremo. É un esencialista. Iso non é teatro galego. É un momento que se está a discutir moito que é... Perdón, o Rei Soto era creo, non? Era creo. Algo influye tamén. Supoño que sí. Non quería simplificarlo moito, mas sí. Donosiña era dificilmente asumible. Donosiña non se presentou. Continúan enviando xuizos, deliberando por carta, entón podemos seguir a discusión e non se poñen de acordo. Mas hai tanta protesta que nos enganaron, que nos devolvamos originais, que é isto? Pasou ano e medio. A convocatoria de xullo 19 fallouse en xaneiro do 21. E ao final, a Irmandade de Betazos dixo, non, estamos a quedar moi mal, algo hai que facer, ou declarar o deserto, ou algo hai que facer. Entón, non dan o premio, que entón xa eso molestou aos que participaron, que a interpretación era unha mentira daquela. Mas se conceden un acceso. E o acceso é o texto premiado de Baites Baites. Un texto moi na estética das formas máis populares que máis resposta popular. Aí vemos un poquinho desa tensión que non trasluciu tanto. O Conservatorio Abortal non vai a ver. E entón, outras propostas así innovadoras? Continuouse a facer teatro. A liña non se cortou. Moitas das irmandades tiveron no seu seo un cadro de declamación. Por exemplo, a de Ferrol, a de Coruña, en Vilalba, por aí hai algunhas. O anuncio de Donosiña, que finalmente non o fai o Conservatorio. Por certo, que non só se leva teatro a escena, publican. Entón, nas coleccións Céltica e Nós, incluen textos teatrais, despois está Mondarín, imprimindo tamén, e desde o 27, Ángel Casal, con estes textos que... Sí, que logo podedes ver aí. Unha colección extensísima de teatro. O cadro da Coruña vai celebrar as veladas que nos falaba a Xenaro Marillas. As veladas, cada semana ou cada 2 semanas, estrean, representan 2 pezas. Isto xa non é a produción que pretendía Osorio, as cuchas cuidadas, ensayadas, aquí é aprender o texto e máis ou menos sacámoslo adiante, non? Mais con moitísima resposta de público, moi ben recibido, e os textos non son exactamente os que se facían antes, recóllense, mas abres un pouco máis o abano. Por exemplo, incorpóranse textos, traduccións non, versións a galega de textos de dramaturgos portugueses. Mas serán cousas como Entre xestas, xa polo nome, en contexto popular, ou Soror Mariana, Mater Dolorosa, de Dantas. O único avance significativo que se produciu foi que se incorporaron personaxes vilegas que non se expresarían en galego. E no teatro asúmese esa cosa. Iso na Coruña. En Vilalba, Betanzos manteñen o seu cadro de declamación, que representa fundamentalmente no Alfonsetti. En Vilalba, outra destas mulleres completamente apagadas, a súa pegada, temos a Carmen Prieto Rouco, un texto perdido, a loita, que parece que era así como de loita anticaciquil, moi popular, ali, representouse moitísimo. E na Coruña, ese cadro de declamación, a partir do ano 23, Leandro Carré, que dirixía o coro, o cadro de declamación de Cántiga, ponse a frente e muda o nome.
en lugar de cadro de declamación vai se chamar Escola Dramática Galega, que foi outra desas iniciativas anteriores que se dera en Ferrol, con Eduardo Sánchez Miño. Leandro Carré ten un mérito de que foi quen, aí tamén está Manuel María, quen transmitiu as xeracións máis novas a finais dos anos 60 que antes houbera teatro, que todo isto, que a transmisión se cortara, existira. Sí, porque se desconocía, non? Claro, estamos a pensar en Manolo Lourenzo, en Dorotea Bárcena, en Euloxio Ruibal, nese momento que comezan o chamado teatro independente. Ben, a anécdota é que na Gaiteira fan unha representación, teatro circo, e moi nas maneiras do momento, da altura, despois da representación, abríase un coloquio, un debate co público. Entón, eles os novos dixeron que estaban a inventar o teatro galego, que nunca tal existira, e o señor do público, Leandro Carré, que levaba os seus libriños como trouxe aquí hoxe, pois di, como que dicides? Como? Insolentes. Que antes existiu e foi importante e houve moita xente envolvida, non podemos negar iso porque estamos a dar a razón a quen quixo borrarlo, non? Ese é o grande mérito de Leandro Carré. Despois fixo unha transmisión interesante, fixo que fora o director do conservatorio, que só no primeiro ano dirixira Osorio e con Antón Vilar Ponte atrás, e que despois foi ela que desapareceu o conservatorio. É outra realidade, un cargo de declamación, sen aulas, e a novidade, esta que decía, representan personaxes que na vida, no día a día, non se expresarían nada. Quedan sen estrear textos absolutamente rompedores, a ver, quería ler aquí, como... Hoy siento que está radicado aquí, que me... Como Alén de Quintanilla, que respondía aos criterios estéticos, non só do conservatorio, mas xa non os dos cadros de reclamación na Escola Dramática Galega. Entón, nunca ninguén representou isto. Non lle aconteceu, non exactamente o mesmo, ao Mariscal. Personaxes. As personaxes da Alén de Quintanilla son Helen, rapaza de 23 anos, de cabelos loiros, que foi moi leda, que agora non fai máis que unha cousa, agardar. Jax Blake, Patrick McNeil, John Murphy, Spiller, Collins, Guilford, Schiller. Está localizado a estea no Nova York, época de agora, na casa de Helen. E estas personaxes están facendo espiritismo en Nova York, chamanse Helen, Patrick, Jax, e fan con normalidade absoluta. E ademais, como un teatro romantizado. E ademais, moi simpática a trama, porque hai unha medium que ten fascinado a todos estes personaxes, non teñen moi claro se les está a tomar o pelo ou non. Entón, fan a prova. E o que fan é botar a sorte quen se mata de todos eles, sabendo algo que non sabe a medium. Entón, despois de morrer, se a medium revela o que só sabían eles, pois efectivamente... Ben, parece que el mesmo, o autor di, a advertencia, o asunto que ven a ser base desta comedia sucedeu realmente en Norteamérica e fixeronse eco todos os xornais da altura. Non se representou. Esta obra está inédita en hoxe. Se falas en español é normal, non? Que falen galego, eso... Falar galego era que o representasen non as compañías capitalinas que veñan a dirixir a minha provincia, non aquí. Porque ora lembraba, non, que cando aparece a televisión galega e o que lle extrañaba a xente era que os indios, os bateros falasen galego, falas español era o normal. Que falaban español sen conxugar, pero hubo 40 anos por medio, de doutrinamento forte. Antes o endoctrinamento tamén era forte, pero...
xa non Os só a 40 anos non había un do galego franco. Chegamos ao 23. Coa ditadura. Coa ditadura, o comezo non se colocou en contra do teatro galego, destas manifestacións populares, mesmo apoiou económicamente estas celebracións culturales, mas sempre que entrasen polo rego, que era un tratamento bastante superficial, moi folclorizante, que chegou a ser banalizado. Non sei se cántigas, o mellor me tiran algo a cabeza, mas algúns coros sí que os utilizou para isto, e houve unha resposta, por exemplo, de Baligay, que vinha formado no estranxero, dicindo que merecíamos algo menos banal, que merecíamos que se tratase a música con todo o respeto, a popular, e que se ampliase a culta, e como iso o teatro. E que o que a ditadura estaba a facer con algúns coros era denunciar. O teatro galego, os irmandiños, nese momento, que xa non hai cadros de declamación nas irmandades locais, o que fan é colaborar cos cadros de declamación dos coros. En Ferrol, José Flores, aquí había varios, a máis importante, o cadro de declamación máis importante da Cantigas da Terra, etc. Prado Lameiro en Ourense, con Derruada. Entón, a actividade dramática que desenvolven os irmandiños xa non o fan dentro non só das irmandades, senón no coro da cidade. Despois xa non podemos falar de irmandades, a partir do 31 realmente a única irmandade que fica é a Coruña, e a historia do teatro galego xa vai a marxe do movimento irmandiño. Mas si é certo que era, perdón, que me desviei bastante, que o que me preguntaba será que outras propostas son. Continuouse con esta teima de que non se perdese o que había, e que o que a dictadura pretendía que se fixese podía pôr en risco a ese público, podía facer que se perdese. Claro, se acabábamos facendo da serie, non sei que, da malla, algo artificial, moi distanciado do que realmente era, que botaba fora a xente. Entón, houve propostas que, cuidando o que xa había, buscaban outras posibilidades para ganar o público ese que finalmente non se consolidara. Temos frustrado o naturalismo do conservatorio, imos ter as dúas tentativas principais, mas xa desborda, non ultrapasa as irmandades, que son onde está a Asistisión, o Baligay é o que protesta polo que a dictadura apoia desta folclorización artificiosa da cultura galega, e imos ter fundamentalmente dúas tentativas. A do simbolismo, que non vai pasar o papel, está a risco atrás desta teorización, e o expresionismo, que é a idea de Castelao, mais que fica tamén na teoría. Despois dirá Otero Pedrallo que no tren, cando ían as cortes a Madrid, que estaba permanentemente coa teima Castelao e que había que probar esa estética que Elvira no ano 21, cando era bolseiro da Deputación nas viaxes por Europa, vira en París unha compañía de teatro ucraíno que facía algo moi moderno ao mesmo tempo que se servía dos elementos máis tradicionais, as cores dos traxes ucraínos, os traxes populares ucraínos, os cantos tradicionais, os ritmos, etc. Entón, el, xa desde o ano 21, nos seus diarios, estou falando de Castelao, nos seus diarios, intenta facer unha traslación de que podía ser ese
esa estética expresionista na cultura galega, sobre eses bocetos de escenografías. Claro, isto xa se sai do marco, será a semente que levará a outro pedrado a escribir o seu teatro de máscaras, e unha outra teima de Castelao será o que chama teatro de arte, teatro da natureza, están dándolle moitas voltas de como abrir o marco desas formas que venen do 19 tan limitadas, ten necesariamente que ser cómico, breve, con temas costumistas e tipos populares, abrir ese marco sen perder o público de todos os tipos. Mais sabemos como se frustrou todo isto despois. Pois, se vos parece, podemos facer unha cousa. Temos agora con bolinas e logo se queredes... Vemos a outra bolinas, non sei. Sí, eu falei moito, a mí gustaría despois... Non, por eso, falásemos que de logo todo. que abrimos aí. Pois se antes falas con Monxo, sí. Si digo, si queres comentar algo. No. Que se antes era para vivir ben de casados, agora é... Agora é ruínas. Era outra obra que non sepamos estaba sin estrear. É dicir, non o sabemos con total seguridade, porque outra obra tamén que representamos, pensamos que era a estrea, e resulta que xa se representara anteriormente. Desta non tiñamos coñecemento ata que a estrenamos. E agora con ustedes ruínas. E virás cansa. Non, e llega bodillo. Mais ca calor que fai. E con esa roupa de inverno. Non creas. Xa vou bella, non me molesta. Non trates de te enganar a ti mesma, mamá. Pois a mí non me enganas. Cousas túas. E como vai esa roupiña? Mandaron este Coutinho o figurín para a pavillón de Rosalba? Mandaron. Mira. A que precioso. Non si? Lindísimo. O que debe ser é caro, non sei se gustará pagar. É o primeiro fillo. Son ricos. E non repararán. Quen sabe? Se a canastilla viñera de Madrid, de algún comercio de zona, quizás non lles parecerá caro. Ainda que costar o triple. Mas feito por nós, e aínda regalado, ter ademais todos os defectos. Non sesas pesimista. Xa verás. Pobre Ana María, esa desgraciada está rematadamente tola. Non ten remedio, sí. Non, por Dios, non.
Vaya, axúdame a darlle do rei do toque a xantar. Por que choras, Ana María? Non lle digas. Fernanda, que non quere que Ana María vaya ao baile, e dixolle algunhas bobadas. Non te aflixas, filla, non te aflixas. Fernanda é algo así alocada pola súa mocedade, pero ten un gran corazón. Disimula, faite forte por ela. Vai a couga e voume. Adiós. Xanta con nós. Non teño que facer, logo direi. Si, volve, tío. Agora non te queres. Alrítase máis polo que ti lle dis. Hasta logo, pois. Daquela astra logo. Adiós, tío. Imos, Ana. Si, mamá. O meu xefe mandoume traer isto a esta casa. Pero, señor, se lle digo que debe ser un erro, que para nós non é. Pero non vive aquí doña Nieve Ruiz. Son eu? Daquela, Esa caixa de champaña. quizá a señorita seipa, quizá sexa un regalo. Un regalo. Imposible. De que iba a ser? Foi unha señorita, boa figura, a que fixo un cargo. Morena. Si, ollos negros. Frase clara. Justamente, Fernanda. xa sabía eu que a señorita... Coidará que... Mamá, perdoa este señor, que non nos conoce. E nada ten de estrano que faga unhas suposicións. Eu, señorita, suposicións, crean que... Sempre ha de pensar o mal primeiro. O que se ve na vida. O que se ve na vida. O que se mostra superficialmente. Ninguén repara no dor, nas amarguras, e non obstante, non hai familia nin casa onde non reina a desgracia. Mamá, isto non lle interesa a este señor. Daquela, o champán é para vostede. Non. Haga a favor de leválo e rogarlle no meu nome Xosé que perdoe. Pero se a señorita mandou a traer a esta casa. Sí, pero non o podemos admitir. Perdoe. Pola incomodidade de vir hasta aquí. Faga o favor de aceptar. Moitas gracias. Non era necesario. Perdoe. Eu queria dicir unha cousa a favor de Leandro Carré, aínda que comentei que era resistente a algúns dos avances que pretendía o conservatorio. Algúns aquí vemos como incorpora cousas que non aparecían a entón no teatro galego. Vimos champaña na escena, as personaxes van ao clube de tenis, ao clube de está incorporado... Como? É que eu discrepo do teu criterio un pouco. Non, eso non. Está incorporado. Eu non son un estudioso do teatro, simplemente fago o que podo, con isto, non? Pero que sí que hai pezas teatrais que no seu tempo son revolucionarias. É dicir, non vamos a estética pola estética que pode ir certo naturalismo. Carré enfréntase co costumbrismo, realismo, o naturismo, porque di que para ver o que vemos na rúa non fai falta o teatro. Enfréntase a esa estética de alguna maneira banal, é dicir, o bonito polo bonito do naturismo. Hai que, é dicir, o naturismo ten unha parte de renovación estética, pero tamén ten outra parte que é renuncia á crítica social, nalgún aspecto. Non todo o naturismo é igual, pero todo o naturismo. Hai pezas, e vou señalar tres. Unha é esta,
Curiosamente, Carré, con ciudad de Fernando Osorio, mándalla a Ferrol, nunha cidade de militares, onde é unha peza que critica o bagaxe alturista militar, dunha familia vida menos porque era un militar importante. Pense que lla manda para Ferrol para que a fagan ali. Nunca, que sepamos, nunca a interpretar, nunca levaron a escena, non? É dicir, unha crítica social importante, non? É dicir, a vanidade, criticando a vanidade, temas un pouco universales, non? Ten outra peza, son xa pezas en tres actos, como a mí gustaríame preparadas, porque eu non coñezo que se representasen, non? Como O Pago, que é unha crítica social, unha crítica social naquele tempo, estamos falando, no 19, época da Revolución Rusa, estamos falando, bueno, anterior, pero naquele tempo, donde critica a ahora vai sobre un empregado que enferma, que defendeu a tenda toda a vida, depois o patrón dalle unha patada e agora búscate a vida, non? Agora vive da miseria, estás enfermo, non me sirves, non? Básicamente, non? Moi básicamente. E outra peza, que é O Engano, é unha peza tamén en tres actos, que vai de, vamos, dun escritor galego, non? Que para triunfar vai a Madrid para buscar a grandiosidade del imperio, non? Claro, o tratan como un provinciano que volve fracasado, non? É dicir, basicamente tamén é o argumento. Acaba suicidándose, é dicir, todo o que hai aí, é dicir, hai unha crítica social e a situación político-económica tamén de Galicia, non? É dicir, esas pezas están entroncadas coa problemática social do país. Hai outros escritores que, bueno, que non entran nese tipo de conflitos, ni moito menos, aínda que si adquiren a estética naturalista. Ese é outro... Creo que non se adquiriu realmente no teatro galego. Bueno. Eu non defendo que Leandro Carré fose un lastre, sí, pero fantástico, que fose un lastre ou que fose resistente. Leandro Carré fixo moitas cousas que non existían na apertura. Por exemplo, unha comedia policial. Incorporou este tipo de personaxes. Ele estaba na vanguarda, non era dos lastres, mas na aventura do conservatorio sí que é certo que foi moi resistente. Esas obras que comentas, o Engano e o Pago, son pezas en que se contan. Foi a Madrid, chega de Madrid, que pasou en Madrid, todo é contado, é unha estética diferente, unha estética moi tradicional. A temática non, a incorporación de personaxes, a ruptura do criterio de semillanza, de incorporar personaxes que normalmente non falarían en galego, ou levar temáticas e asuntos que non se trataban normalmente no teatro galego, sí que incorporan. Mas outros dos avances que se pretenderon, non. Clara, era ese preconceito, esa idea, o momento que se o teatro cada vez, igual que a pintura, imita máis a vida, vai acabar sendo como a fotografía, ou seja, o cinema. E hai que resistirse a iso. Esa resistencia si a ten, esa resistencia estética si a ten. Nen é antigo, Leandro Carré, nen é un obstáculo na aventura teatral das Irmandades. Agora, Leandro Carré é unha personalidade bastante... Sí, bueno, pero eso é un pouco máis películas de Xenfor, poden che gustar ou non, pero foi un renovador na estética do cine. Pero foi un boicoteador. Por decirado, non? Pero foi un boicoteador. Esa cuestión. Leandro Carré fixo moitas cousas, algunhas moi valiosas, como contarnos o que pasara, que non sabíamos nada, contar a teatro independente, de finais dos 60, 70, mas tamén foi un boicoteador. Non imos negar, quedarnos con unha cousa e ocultar algo. Mira, eu quería comentar un detalle que eu penso
que en concreto, bueno, por terminar con Carré, non? Se non é un monográfico de Carré, e non é o caso. Eu penso que o grande acerto de Carré é encher o teatro. A primeira necesidade que existía era o idioma presentado, fosse popular, culto ou que fose, pero chegar a xente, encher o teatro. E eu penso que en ese sentido son esas as obras que máis callan. Despois, claro, se tratas o asunto social ou eso, eu tampouco sou estudioso, o sea, eu tamén estou polo arquivo do coro, pero estou triste. Pero 20 anos antes ou 30, Lugris Freire xera iso, xera textos en prosa, que non existía prosa, en 3 actos, que non existía. Non hai unha declaración ideolóxica tan profunda como Carré. Carré di que o único teatro galego que existe é o teatro que se fai en galego. É absolutamente rotundo. E o primeiro que o manifesta, entendo que é así. Tamén o di Vilarponte, tamén o di Cabanillas. Mira, por cambiar de aires. Ti comentas que despois xa na Segunda República, que é outras estéticas, outros camiños. Mira, como sitúas en ese camiño a Vilarponte, Antón? Porque Antón xa tiña unha idea nos anos 20, prolonga durante os 30, e no 36 fai a Festa da Malla, que é para min a peza remate, aí podes falar máis ti do que eu, mas era a idea dos foldramas, dos foldramas ao estilo de Yeats, que por certo ainda a Academia sacou agora hai pouco, recordou a Yeats nunha entrada da súa web. Entón era un pouco iso, como situar a Vilarponte primeiro nas distintas etapas, porque Vilarponte para min é o grande ecléctico das Irmandades, o sea, a persoa que tamén intenta conectar todas as sensibilidades. De feito, non en van tanto apoio ao conservatorio como acaba sendo presidente de Cántigas no 27 ou como despois nos anos 30 traballa, volve desa travesía polo deserto que lle di Castelao, xa no político. Ben, non sei, é un pouco situado. Cántigas da Terra non estaba enfrentado ao conservatorio. Non. Carré sí. Que acontece na Segunda República? Hai muitísimo teatro galego, mas fora das Irmandades, claro. Está o Teatro Universitario de Cotorelo Valledor, hai tentativas de compañías profesionais en Vigo, hai colectivos equiparáveis aos cargos de declamación da Irmandade, moi activos, hai muitísimo teatro. Ultraia facía teatros tamén. Mas eu a idea que teño no teatro, do papel no campo teatral de Antón Vilarponte, é que el directamente non dirixía, non montaba grupos, o labor concreto teatral nunca o enfrentou, mas si era o que ecoaba todo o que chegaba a ele. Entón, as tentativas de teatro libre en Portugal, públicas, das a coñecer a nosa terra, anima, abre vías, está permanentemente abrindo vías. O teatro da natureza, a mesma cousa. O teatro íntimo, todo o que ia chegando, probemos por aquí, é por aquí. Sí, pero das ideas, el difundía a idea, depois tiña que vir alguén, foi o Solio para o conservatorio, despois foron os universitarios en Compostela, que vendese esa idea e que probase a facer. Tamén Castelao foi despois, xa case falecido Vilarponte, mas Vilarponte que facía iso, desde as páxinas del pueblo gallego, a nosa terra, onde for, estaba a dar ideas. Ese lemos non sei que, tal autor danés acaba de publicar esta obra, que interesante, hai unha traducción para o portugués, ou acaba de probarse levarse a experiencia de Antoine a Portugal e tal vez poderíamos probar isto. Hai unha teima durante todos estes anos que cando se vai procurar no especho de Cataluña, a teima é que en Galiza non hai unha grande cidade como Barcelona. Entón, é difícil encher teatros principais, é difícil producir ópera,
por exemplo, estes produtos escénicos que dificilmente serían rendibles, poderían encararse aquí. Entón, outra das propostas que fai na Segunda República é facer teatro da natureza. Isto é, romper co teatro italiano, romper coa cuarta parede, non é naturalismo. El non defendía o naturalismo por sí, el defendía o que podía supor esa vía. Lembremos que o naturalismo foi o que introduciu na modernidade dramaturxias, digamos, de culturas en estado ou de estados que se estaban a constituir, a configurar, como o norteamericano, o irlandés, o ruso, o argentino, etc. Esa foi unha proposta que el fixo naquela altura. Continúa a facer. Teatro da natureza. Pois, o que acabamos de facer aquí, máis entre penegos ou entre castiñeiros, ou carballos, e coas personaxes, os intérpretes, polo medio de nós. Pois é un banquete, estamos o público sentado no banquete tamén. O ar libre, coa luz do día, e sen máis tramoias. O teatro íntimo era todo o contrario, o que despois serían os teatros de cámara. Como cultivar, como atraer, como incorporar o proxecto de Galiza ás elites máis cultas no campo do teatro. Pois, en lugar de facer grandes producións e pretender encher teatros de centos de persoas, por facer cousas como acabamos de facer aquí. As 20 ou 30 persoas interesadas ensaian a última obra de Strindberg e fan tres representacións. Ele estivo permanentemente traballando, mas facía circular as ideas, non promoveu compañías, non promoveu festivais, si escribiu. E a mí que queira seguir, podemos seguir diante do rodillo e a que se non asustemos aqueles que queiran ir a outras irmandades, a outras conversas de irmandades. Xemos convido o próximo xoves sobre Álvaro Cebreiro, estará aquí ese unha do 12 que foi con que Alba Ciadez, ten máis de 93 anos tamén lembra todo o que ese percorrido biográfico e artístico de Álvaro Cebreiro, e logo os seguintes serán sobre Senado Mariñas del Valle, sobre o teatro veremos, e eses son os 2 de abril que nos quedan os xoves aquí ás 8 da tarde. Moitísimas grazas a Cándidas, grazas polo que fixo hoxe aquí, pero sobre todo grazas polo que fai todos os días, ese traballo en defensa da música tradicional e neste caso tamén lembrando o papel importantísimo do teatro que fai país. Grazas a ti, Carlos, tamén neste caso tamén podería estender por viros aquí, pero por todo ese traballo de investigación que o nunca de Osorio oír a falar ata que se oín falar aquí, cando buscas esas todo o que ten que ver coa relación das irmandades da fala e con Portugal e tal, pues tamén esa figura de un home formado ali e que aquí foi no seu momento todo un deus capaz de facer que o teatro galego estivese na vanguarda e é importante. Entón, quedanos moito por falar e por... Pido perdón por falar tanto, porque non deixei falar a outra persoa.